Moitas gracias, doutor Mariño Cotelo, para ser correcto institucionalmente. Moitas gracias, Alfonso, por aceptar a encomenda da Comisión de Festas e sempre agradecido por facernos compartir contigo o orgullo de ser carballés. Xa temos todos a certeza de que a escolla foi certamente atinada, moi atinada. Por lo tanto, no nome de todos os que estamos aquí en este segundo andar do mercado municipal, Alfonso Mariño, parabéns, parabéns, parabéns. Hai uns días, non fai moito, unha moza xoven daqui de Carballo, casada cun rapaz xoven de longe, non é de Carballo, de longe, non podo decir máis, teño que ser discreto. Foi a dar a luz, foi a parir a Coruña, é unha maternidade. E ás poucas horas de nacer o neno, pois a matrona levou a habitación, puxo en riba da cama, foi no preparar para que a nai lle dera de comer, lle dera de mamar. E o pai, o xa dun pai que estaba ali ao lado, acercouse a matrona e díxolle: "Podo verlo?" E díxolle a matrona: "Claro, espello, como non?" O xa dun pai empezoulle a mirar os pés, untoulle os dedos, miroulle as perniñas, miroulle a barriguinha, miroulle debaixo da barriga tamén, os pais somos así. A ver que había, miroulle a espalda, miroulle... A matrona xa, chegou un momento que lle dixo: "Estás sana, és precioso, és tuyo." E el dixo: "Xa." A matrona seguiu facendo cousas pola habitación, puxolle o neno a mamar. E a xoven nai preguntoulle, este xoven pai dixolle: "Que lle mirabas? Se tiña a marca, non?" E dixolle: "Sí, pero non a ten, non é de Carballo." E dixolle a ela: "Vas facer unha cousa, collelle o pulso ao neno, pecho os ollos e escoita." Se fixo que lle mandou a nai. Escoitou. El corazón do neno batexaba con esta cadencia e con este son. Carballo, Carballo.